A calidade e os méritos da súa actividade e da súa traxectoria fannos merecedores da distinción que veñen de recibir, os Premios á Excelencia do Turismo e da Gastronomía que impulsa a Deputación de Lugo a través do Consello Provincial de Turismo. O presidente da institución provincial e a deputada de Turismo facían entrega dos galardóns este venres no Pazo de San Marcos. José Tomé subliñou o valor das 6 iniciativas turísticas. Falamos de paisaxes, falamos de deporte, falamos de cultura, falamos de etnografía, de ocio adaptado para esa típica escapada ou para viaxar en familia, cada un escolle con mellor queira. En definitiva, unha variedade da que temos que estar orgullosos, sentirnos orgullosos, que nos debe motivar a todos para seguir traballando por mantelo vivo e mellorar o noso turismo. Na categoría Lugo Cambia o turismo lucense foron recoñecidas a Ruta dos Lobos da Fonsagrada, cita cicloturística que vai máis aló do aspecto deportivo que este sábado celebra 10 anos de éxito amosando o elevado valor medioambiental da zona e tamén o complexo histórico e recreativo das minas Consuelo e Boulloso por poñer en valor a arqueoloxía mineiro-industrial da Ponte Nova. Nun concello rural como o noso, pois que apenas hai ganadería e pouca agricultura e nos queda, pois eso, un pouco buscar, reinventarse e buscar algo diferente, algo innovador e tiñemos algo que era o pasado mineiro da Ponte Nova, algo que non hai en todos os lados e que nos pareceu de alguna maneira poñer en valor. Pola súa antigüidade, singularidade, arraigamento e valor cultural, a Feira do Capón de Vilalba acadou un dos premios E para comer Lugo, cos criadores e criadoras como protagonistas do seu éxito. Sen eles, sin os que comezaron esta andanza, sen os que a continuaron e sin os que siguen hoxe, a pesar do traballo e o esforzo que supón pois a cría tradicional e casi manual destes capóns, pois non sería viable obter este recoñecemento. Outro premio E para comer Lugo foi para a Festa da Cereixa, do Viño e do Aceite de Ribas de Sil, que dende hai 22 anos exalta 3 produtos de calidade da gastronomía lucense. A festa tenta cumprir con 2 obxectivos básicos. Por un lado, promocionar a nosa praia fluvial. Moita da xente que vai á Festa da Cereixa queda maravillado co espacio e despois recoñecémolos no verán cando veñen pasar unha fin de semana, non? Por outro lado, tamén pretendemos promover as explotacións agrarias no noso concello aproveitando as excelentes condicións climáticas que temos no Val de Quiroga. Na modalidade turismo sostible, o galardón recaeu no Barco Museo Boniteiro Reina del Carmen, de Burela, por dar a coñecer e conservar o patrimonio etnográfico relacionado coas xentes do mar. Que é o que podedes descubrir en este barco? Unha experiencia de como vivían os mariñeiros daquela época, nos anos 60, e moitísimo antes tamén, que duro e que difícil era pois pescar aí o bonito e outras artes e outras especies. Por primeira vez, o xurado decidiu conceder un accésit. Recibiuno a mostra Exposición de Muimenta, premio que a deputada de Turismo Pilar García Porto entregou a José Manuel Rus en representación do centenar de persoas que fan posible a Moesmo. Canda o diploma acreditativo, todos eles recibiron unha peza de cerámica de Gundibós.